Conquistar os que serán os compradores do futuro das prazas de abastos é un dos obxectivos da actividade que acolle este sábado o mercado de Cambados. Está enmarcada na campaña da Xunta de Galicia Quere o teu mercado e vai dirixida aos máis cativos da vila. Eu estarei arriba cos rapaces, nos banderíns o que faremos será debuxar o que eles ven, o que representa o mercado para eles. Que ás veces non promocionamos o mercado suficiente e non levamos aos meniños a ver o futuro realmente. Se non vas con eles despois tampouco van a ir. A actividade desenvolverase no primeiro andar da praza entre as 11 da mañá e a 1:30 da tarde. Despois a fachada do mercado decorarase cos debuxos que fagan os nenos. Na balconada que hai no medio imos poñer uns fíos de un tendal con unhas pinzas e cuns banderíns que facemos para a ocasión para que os nenos de Cambados vayan ali a dibuxar e pintar o que para eles o seu mercado, que dibuxen o seu mercado e os produtos que se venden no mercado. A campaña tampouco esquece os compradores do presente. Os praceiros repartirán agasallos entre os seus clientes. Para ver estes mandiles para os carniceiros, tamén outros mandiles para as peixeiras xa para que non pase auga e tamén vais agasallar cunhas bolsas para aquela xente que vai ao comercio a comprar, pois van ter unhas bolsas de tela e que se van ser agasalladas a xente que compre ese día no mercado. Quere o teu mercado tamén funcionará nas redes sociais. Os usuarios que suban unha fotografía da praza ao seu perfil de Instagram e empreguen o hashtag Quere o teu mercado serán agasallados pola Xunta con mandis e bolsas da campaña.